Bueno, bons días a todas e a todos. Gracias por vir a estas xornadas que fai o Crega aquí na Fundación Casa da Ría. E vou ser moi breve. Primeiro, agradecerlle a conselleira de Medio Rural, aquí a María José Gómez, que sei que fixo imposible por poder vir inaugurar porque ten que marcharse para outro acto, e a directora xeral de Desenvolvemento de Mar, a Marta Villaverde, tamén por acompañarnos aquí, representando a Consellería de Mar. Nada, espero que seña de proveito. Temos hoy, agora pola mañá, unha xornada, pois un pouco relacionado co que entendo eu que pode ser unha colaboración que eu creo coas IGPs e as DOPs. Creo que hai un ámbito onde podemos traballar conxuntamente, posto que estes cartos que dedicamos á promoción, facendo conxuntamente, penso que podemos chegar a máis sitios e con máis forza. Pola tarde habrá outra mesa que é o comercio, a distribución, onde se verá tamén os atrancos que ten o produto ecolóxico na venta de esos lugares. E mañá se pecharán máis sitios e mañá se pecharán co gastronómico, cos cociñeiros, tamén un pouco para colocar ese produto ecolóxico nos seus comensales, polos seus beneficios alimenticios e medioambientales. E nada máis, llevamos dar paso á conselleira, posto que se ten que marchar. De novo, moitas gracias, conselleira. Moitas gracias, Paco, e moi bo día a todos e a todas. Presidente do CRAEGA, querido Paco, directora xeral, subdirector de promoción tamén do Agacal. Quero darlles unha benvida moi especial a todos os rapaces e rapazas de Fonteboa que sempre están en todos os sitios que hai que estar, en foros como este. Hoxe toca ecolóxico, pero en todas as feiras, en todos os foros de debate relacionados co sector, e iso é moi importante, porque as clases están ben, e todo o que nos contan os vosos profesores está moi ben, pero tamén está mellor ese contacto diario coa realidade, cos produtores, co sector e con aqueles que realmente están en conexión co día a día. Dende a Consellería do Medio Rural estamos encantados de estar hoxe aquí, non podía ser de outra maneira, non podía faltar, Paco, porque é un foro moi importante, porque vamos a falar con xente que sabe moito deste sector, que son os importantes hoxe aquí, non? É porque o ámbito ecolóxico, a produción en ecolóxico, é unha pata moi importante desta Consellería. Eu digo sempre que me sinto inmensamente orgullosa de estar nesta Consellería que é tan diversa, complexa, pero tamén emocionante e bonita, porque o medio rural ten moitos retos. A produción deses excelentes produtos de calidade, con eses 36 selos de garantía, que son as IGPs e as DOs, garantizan que ás nosas mesas cheguen sempre os mellores produtos. A eses 36 selos hai que sumarlles dous paraugas moi importantes. Un, que é o CRAEGA, a produción en ecolóxico, e outro, esa A de artesanía alimentaria, eses produtores que transforman manténdose fiel á tradición, a como facían os nosos antepasados, pero sumando tamén a innovación, o I+D+I do século XXI. Transforman eses produtos dándolles un valor engadido enorme. Hoxe abríamos os xornais cos premios aos queixos no Gourmets. Este ano temos outros premiados. E o ano pasado foi o meu primeiro acto como conselleira e sentíme moi satisfeita e, como dicía, moi orgullosa de entregar eses premios, que non é o premio para un, é o premio para todo o sector, para o bo facer do sector. Este ano, en ecolóxico, premiaban a Tralo Agro con ese premio Aresa. Detrás dese primeiro premiado hai
a representación de todo un sector que o fai moi ben, que produce con moito cariño, poñendo o corazón, e todo o que produces poñendo o corazón vai sair ben. E iso é unha característica, pois, dos galegos e das galegas, non? Que poñen o corazón en todo aquilo que fan. Dende a Consellería, como non podemos facer de outra maneira, dende o Agacal, pois promocionamos, esta semana estamos en Gourmets, pois con todos os produtores que unhos van pois pola súa conta, pero outros van baixo paraugas, produtores máis pequenos que van baixo o paraugas da Xunta de Galicia e teñen ali, non só en Gourmets, senón en moitas feiras, pois ese escaparate para lucir os seus produtos e para dalos a coñecer, para divulgalos e, sobre todo, para facelos chegar ás nosas mesas, que é pois o obxectivo, non? Incrementar ese valor engadido á produción primaria e chegar coa mellor calidade ás mesas, non só de Galicia, senón de España e do mundo. En un mundo globalizado como temos, tan competitivo como estamos pois a percibir na actualidade, ese plus de calidade e de bo facer é un elemento diferenciador que nos fai, aínda que sexamos pequeniños, que nos fai ser moi grandes e competir cos grandes xigantes, non? É sempre unha satisfacción ir ás cadeas de distribución e atopar ese selo, pois, como é o caso de ecolóxico, ou das ISPs ou esa bandeiriña de Galicia que nos diferencia do resto, non? E aí é onde temos que seguir traballando, en impulsar pois, a innovación, a calidade e a diferenciación dos produtos que salen de Galicia. A marca Galicia Calidade é outro selo para a produción en Galicia. Eu agardo que esta xornada sexa moi productiva, que aprendades moitas cousas e que despois as poidades pois, aplicar nos ámbitos que corresponda. Aquí hai moita xuventude hoxe e iso é mostra da potencia de Galicia no sector primario e no sector do agro. Moitísimas gracias a todos por convidarme a estar hoxe aquí. Sei seguro que vai a ser unha xornada moi productiva. Gracias. Vas, Pauli. Vas. A agricultura ecolóxica e as denominacións de orixe e indicacións xeográficas protexidas representan dous mundos que, lonxe de ser alleos entre sí, poden tecer unha rede de beneficios compartidos que, ao combinarse, crean un modelo productivo que non só garante a calidade e a autenticidade dos produtos, senón que tamén son un impulso do desenvolvemento sostible cun impacto positivo no territorio, na economía local e no benestar social. A agricultura ecolóxica, baseada en principios de respecto polo medio ambiente, busca manter o equilibrio natural do ecosistema, evitando o uso de produtos químicos de síntese, apostando por prácticas que favorezan a fertilidade do solo e a biodiversidade. Pola súa banda, as DOP e as IXP nacen para protexer e diferenciar aqueles produtos que levan consigo a pegada da súa terra de orixe, unha tradición transmitida de xeración en xeración e un saber facer único ali onde se producen. Cando estes dous modelos camiñan xuntos, xorde unha simbiose perfecta. A agricultura ecolóxica achega un valor engadido ás denominacións de orixe, ao reforzar o seu compromiso coa sostibilidade, mentres que as DOP e as IXP outorgan prestixio e identidade aos produtos ecolóxicos. Esta maridaxe ten un primeiro impacto na economía rural, pois fomenta a permanencia da poboación no campo, xera emprego e impulsa novas oportunidades, como o ecoturismo gastronómico e rural. Pero os beneficios non quedan só no eido productivo. O consumidor moderno valora cada vez máis os alimentos que, ademais de ter un sabor excepcional, son respectuosos co planeta e coa súa saúde. Neste sentido, a combinación de produción ecolóxica e denominacións de orixe responde a unha demanda crecente de transparencia e responsabilidade na cadea alimentaria. Mercar un produto cunha DOP ou unha IXP e, ao mesmo tempo, co selo ecolóxico,
É unha forma de garantir que o que se pon na mesa non só é exquisito, senón que tamén coida o medio ambiente. Pois, moi bons días a todos e todas, benvidos a esta primeira edición do Foro Ecogastronómico de Galicia, organizado polo CRAEGA, o Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica, e tamén darlle as gracias aos anfitrións, a Fundación Ría, aquí Casa Ría en Santiago, que é unha fundación que na súa aposta polo desenvolvemento sustentable do rural galego comparte moitas sinerxias co CRAEGA. E precisamente diso imos falar agora, de sinerxias entre a agricultura ecolóxica, entre a produción ecolóxica e as denominacións de orixe e as ISPs. Para iso temos con nós, aquí ao meu carón está José Luis Carrera Balín, da Arqueixal, é dicir, todos eles son produtores ecolóxicos certificados polo CRAEGA, pero no caso concreto de Arqueixal tamén está na denominación de orixe Arzúa Ulloa, Isabel Gómez de Traloagro, que están en Friol, recentes gañadores do Premio Aresa de Desenvolvemento Rural, que como produtores de carne de vacún tamén están na indicación xeográfica protexida ternera gallega. O seu carón temos a Juan Carlos Juncal, de Dime Salnés, que é a Asociación de Produtores Mexilloeiros San Amaro de Vilanova de Arousa, e que tamén están na denominación de orixe Mexillón de Galicia. Temos o seu carón a Natalia Rodríguez, da adega Corisca, que está na denominación de orixe Rías Baixas, e Benigno Pereira, da adega A Corga, de Pobra de Tribes, que está na denominación de orixe Ribeira Sacra. Eu, para iniciar o debate, quería facervos unha pregunta a xeito introductorio a cada un, que era un pouco, que foi antes, o ovo ou a galiña? É dicir, no voso caso, comezastes primeiro sendo produtores ecolóxicos certificados, comezaches antes dentro da denominación de orixe Arzúa Ulloa, foi simultáneo ou, o mellor, xa tiñas esa inquedanza polo ecolóxico antes de que existira a certificación? Bueno, bons días. No meu caso, no caso de Arqueixal, pois xurde antes o da denominación de orixe, porque a denominación de orixe Arzúa Ulloa, nós somos tamén uns dos fundadores, entón xurde no ano 85, ainda non existía o ecolóxico, non? É dicir, había movimentos de coordinadora da agricultura ecolóxica en Galicia, pero non existía a CRAEGA como tal. Entón, para nós, xa con inquietude de facer algo nunha produción máis sostible, pois certificamos antes na denominación de orixe, e despois xa no ano 2000 fomos tamén dos primeiros xa que nos certificamos como ecolóxico en vacún de leite, non? O cual, pois, bueno, foron casi, iban a par, ainda que foi primeiro unha que outra, pero iban a par, o sea, a inquedanza era estar en denominación de orixe e estar tamén en produción ecolóxica. Isabel? Hola, bons días. Pois no noso caso empezamos coa certificación de ecolóxico. Para nós é o selo que maior valor nos pode aportar o noso produto debido ao público que nos diriximos, pero sí que, bueno, hai esa certificación de tenreira galega que antigamente na explotación que había na casa, que era dos avós, eles sí xa certificaban tamén con anterioridade. Pasa que nós cando comenzamos sí que estuvemos unhos anos sin certificar e despois pues, tomamos a decisión de incorporalo. No caso do mexilón de Dime Salnés? Bueno, no caso do mexilón... Bos días a todos, perdón por chegar tan tarde. Bueno, no caso do mexillón, digamos que sempre foi antes a DOP Mexillón de Galicia, pero porque hasta o ano 2009 non se podía certificar a acuicultura ecolóxica. Entón, en canto saleu a normativa, pois, bueno, tivemos o prazer de ser os primeiros en certificarnos, pero non podíamos certificarnos antes, obviamente. No teu caso, Natalia, con Corisca... Pois no meu caso foi a par. A verdade é que cando creei, eu tiña heredei uns viñedos e eu fixen a bodega exclusivamente para facer un viño ecolóxico. O sea que foi no 2006 e cando creei a bodega, certifiquei os viñedos, era exclusivamente para facer o viño ecolóxico. O sea que creáronse
á vez unha sen outra non terían sentido. Benigno, Nino, no voso caso de Acorga, que foi primeiro, o ecolóxico ou estar na denominación de orixe? Bueno, realmente foi bastante paralelo, pero nós empezamos a facer viño no ano 2014 e plantamos as viñas no 2012, 2013, bueno, e seguimos aí un camiño, ainda temos máis cousas para coller ou en trámite. E como hai un tempo de transición ecolóxico, sacamos o primeiro viño no 2014 con uva comprada, non de produción propia, e o primeiro viño ecolóxico certificámoslo no ano 2018. Tamén temos en ecolóxico, en espera que vai entrando en produción, unha plantación de castiñeiro que está acollida a IXP Castaña de Galicia, no que é a mesma finca da Corga. Temos agora en ecolóxico 3 hectáreas de viñedo e 25 hectáreas de castiñeiro, pero son plantacións feitas entre o ano 2014 e 2016, e a parte de todas as pragas que tuvemos, e travispilla e os problemas que temos co chancro e tal, que vai retrasando un pouco, pero próximamente, o sea, faltanos, por decirlo de algún xeito, que as plantas entren en produción. Castiñeiro non entra, non o poso xe mañá, xa tes produción abundante de castaña, pero tamén temos... E no caso, por exemplo, no caso do voso viño, como valoras a sinerxia entre ter o selo da denominación de orixe Ribeira Sacra e tamén ter o selo do Craega? Complementanse moito. É unha cuestión moi complementaria. O Craega certifica un xeito determinado de producir e de elaborar, e inevitablemente a sinerxia teina en que para estar na denominación de orixe tes que estar nun territorio que comparta ámbito co Craega, ou, por decirlo de alguma maneira, as explotacións teñen que estar, neste caso, en Ribeira Sacra, dentro do ámbito que a adega ten que estar dentro do ámbito que acolle Ribeira Sacra. Entonces, hai marca xa o territorio, marca ambas cousas, pero unha DOP, a parte de que se mete tamén na maneira de producir, e o último regulamento europeo das denominacións de orixe está moi volcado sobre a sostenibilidade, dalle moita importancia á sostenibilidade e ao cuidado do territorio, pero unha denominación de orixe, para que os estudiantes teñan aquí tamén claro, métese, por exemplo, nas variedades de uva que están acollidas, non? Cousa que en ecolóxico ti podes producir un viño sempre que sea unha vitis vinífera. Quero dicir que digamos que a IXP dalle un marcaxe máis territorial e de tipicidade e a tradición do produto ligada ao territorio e á maneira de facer tradicional, e ecolóxico dalle, traballa sobre todo sobre certificar un sistema de produción e de elaboración sostible e compatible co medio ambiente. Eu aquí xa quero abrir o debate, se queredes aportar as vosas opinións sobre e a vosa experiencia personal de como é esa sinerxia entre estar nunha denominación de orixe ou nunha IXP e ser produtor ecolóxico contando co selo certificado da produción ecolóxica certificada. Para min está claro que son dúas cousas que teñen camiños un pouco diferentes, pero son moi complementarias e, ademais, nun territorio como no noso caso, na denominación de orixe Arzúa Ulloa, evidentemente é un plus que teñas, por un lado, a denominación de orixe, que identifica que ese produto ten a orixe, ten un territorio, e ao mesmo tempo que teña
esa condición de sustentabilidade maior ou máis restrictiva que pode ser a propia denominación de orixe no caso medioambiental. Entón, para min son dúas cousas que se complementan e van xuntas ao mesmo tempo, porque non se pode entender que choquen unha coa outra, para nada, en todo caso. Simplemente que sería como un plus máis, e sería dentro dunha dimensión de orixe, que sería o campo máis amplio no noso caso, pois o producir en ecolóxico, pois ter esa condición de un selo máis que lle aporta valor. Aporta valor porque xa ten o valor propio da denominación de orixe e do territorio e ten o valor a maiores dese aspecto medioambiental que agora mesmo é máis sensible. Bueno, hai sensibilidade cos produtos de denominación de orixe, pero, se acaso, agora mesmo hai un poquinho máis co tema medioambiental e o tema da sostenibilidade. Entón, aí o CRAEGA aporta un valor á denominación de orixe. Notades tamén no vosso caso ese plus de distinción que dá... Sí, a ver, nos no noso caso estamos certificados de outras categorías, digamos, que é artesanía alimentaria tamén. Cada un garantiza un proceso ou unha territorialidade, como decía, e creo que, aí xa cada produtor ten que poñer en valor que é o que máis lle aporta. Nos, concretamente, dependendo un pouco o público que nos diriximos, a veces na propio packaging poñemos un selo ou outro según nos interese. Entendemos que a IXP, por exemplo, de Tenreira Galega, sí que marca territorialidade, pero, por exemplo, no noso caso, como non facemos unha produción estandarizada, como é a Tenreira Galega Suprema, sino que producimos añojo, en certas ocasións non nos aporta nada, co cual decidimos non aportar ese selo. Artesanía alimentaria, solamente son dos elaborados, sí que entendemos que nos aportan bastante valor porque é o xeito de producir, non de xeito manual, e, como digo, dependendo un pouco a onde nos diriximos, aportamos un selo ou outro no noso packaging. No caso do mexilón, non sei se ahora mesmo hai unha porcentaxe moi alta ou non de mexillón de Galicia certificado tamén polo CRAEGA, é unha maneira de distinguirse dentro de todos os produtores que sodes hoxe en Galicia? Bueno, a inmensa maioría dos produtores que están certificados no CRAEGA tamén teñen o selo Mexillón de Galicia. Son selos que se complementan, vale? No caso un pouquiño, supoño que aquí teredes máis conhecimento sobre a agricultura ecolóxica, sobre a producción ecolóxica, o caso do Mexillón de Galicia é un pouquiño puntual, porque as elaboracións do mexillón teñense que realizar na Comunidade Autónoma de Galicia. É dicir, se non se realiza en Galicia, calquer produto que vaya elaborado, aínda que leve mexillón de Galicia, non pode levar o selo. Co cal fija traballadores, fija poboación en Galicia. Ese era o obxectivo da DOP. E a DOP o que garantiza é a calidade e o origen. A parte de facer facernos a documentación, unha certificación de que é producido en Galicia, tamén fai un control de calidade. Fainos un control de calidade mínimo, obviamente, porque é xenérico, pero fainos un control de calidade para garantizar que os produtos que salen de Galicia salen cunha cualidade, cunhas características mínimas de rendemento en carne. No caso da produción ecolóxica, o que nos certifica é que a forma de producir é de forma ecolóxica sostible. É dicir, hai instalacións que están en Mexillón de Galicia que non poden ser certificadas como ecolóxicas. Entón, sobre todo a nós, o que máis nos afecta, e estes días é moi importante, é a calidade da agua. Nos alimentamos os mariscos, a calidade. Entón, para nós son complementarias. Ter unha e a outra, pois é perfecto. Que ocorre? Hai xente que non pode certificarse porque as súas instalacións non cumprirían a normativa ecológica. Natalia, tanto ti como a Nino estades no mesmo sector, no sector do viño, donde polo momento está crecendo, pero polo momento a produción ecolóxica é pequena en comparación co total, no teu caso concretamente de Rías Baixas. Eso é unha maneira de distinguirse dentro desa multitude de adegas que hai agora mesmo na denominación de orixe Rías Baixas, ou non sei se ás veces vos no inicio vos sentistes un pouco sós fronte todos os demais? Bueno, cando empecéi soa totalmente, o sea, era unha cousa super rara, o sea, hai que entender que eu cando empecéi fai 15 anos,
o sector do viño aquí, claro, eu perteñezo a unha denominación de orixe en Rías Baixas que realmente é moi coñecida, os seus viños están moi valorados, pero ninguén se atrevía a facer unha trazabilidade ou engadirlle un valor do produto facéndolo en ecolóxico, non? Para mí é unha maneira tamén de distinguir, unha maneira de decirlle ao consumidor, unha maneira de decir ao público como traballas ou como queres facer que sea o teu produto. O sea, non somente é importante que cando abran esa botella, pois esa botella les leve a unha trazabilidade desde o principio hasta o final do produto. O sea, que ti garantices a calidade. O Rías Baixas, claro que me dá o decir, estou nunha demarcación, estou nunha apelación que se é coñecida, que os viños son valorados, son viños blancos que gustan, e despois eu partía de que realmente, vendo o meu consumidor, o que voto de menos, ou podía botar unha brecha, é que, claro, era difícil, cando eu empecé a introducir un viño ecolóxico en un mundo tan trillado como era un viño galego en Rías Baixas, o sea, era complicado. Entonces, eso me levou a ter que ir a sitios onde se valoraba máis o concepto que eu mezclaba, que era ecolóxico e albariño, que era o mercado exterior. Entonces, si noto unha diferencia de fai 15 anos, noto ese avance no consumidor, non? É o que realmente o que se ve que é unha maravilla, non? Que a xente soba teña curiosidade porque importa como se fai, o sea, non importa o final do produto, importa o proceso de elaboración. Entonces, para min, iso é unha distinción, era unha maneira tamén de diferenciar e o selo te daba ou te acreditaba ao consumidor que coñecera esa diferenciación. Esta é unha pregunta aberta a Bolos 5. Todavía se nota iso de que o produto ecolóxico ou contar con un selo de certificación ecolóxica é un argumento de venta máis válido cara fora de Galicia que dentro de Galicia? Home, eu creo que esas cousas están mudando xa. É verdad que, como ben decía nos inicios, nós tamén hai 15 anos que comenzamos, pois quizás ese valor de ese selo ecolóxico non estaba tan implantado ou a xente non o conocía. Pódese decir que había como unha pequena confusión en canto á produción tradicional con produción ecolóxica. Eu creo que cada día, bueno, vaise revertindo esa situación. Pero, ao mellor por poder adquisitivo, por non ter o mellor esa calidade nos produtos convencionais como podemos ter aquí en Galicia, sí que fora síguese valorando moito máis. Bueno, no noso caso, de que é unha produción pequena, bastante artesanal, entón todo o noso mercado está en Galicia, entón, o cual tampouco non temos moita experiencia fora, así que vivamos algo, pero non é moito. E sí que é verdade que foi mudando co tempo. Nos antes tiñamos que vender máis fora de Galicia, maneira que non fora moita cantidade, porque o mercado galego non absorbía, e era porque non había esa conciencia tampouco do consumidor con respecto ao produto ecolóxico, non? Entón, eu creo que agora mesmo cada vez máis. E tamén ten lógica porque, claro, antes, eu agora vexo que o produto ecolóxico xa tamén se relaciona máis pode se relacionar máis con consumo local, non? Depende en que tipo de producións, pero hai unha relación, non? Que incluso antes había sempre o típico comentario de que, bueno, ecolóxico feito nun pequeno artesanato, non, ecolóxico era o que producía miña nai, que facía un queixo, non sei que, ou aquelas pitas, non? O sea, como que o ecolóxico era ese auténtico, pero claro, ese auténtico xa non está. Entón, quen queda para sustituir ese? Ese produto local ecolóxico ten a súa lógica que teña un mercado cada vez tamén máis de circuitos curtos e de comercialización local, non? Sí, é difícil, no mundo do viño sigue sendo difícil en Galicia e en España atopar canales de distribución para produtos ecolóxicos axeitados, e que o valoren. En parte tamén porque, bueno, desde a miña perspectiva, falo da miña experiencia, tamén porque as producións son pequenas, non? Entón, a hora de chegar a determinados mercados ou para que un determinado distribuidor aposte por
distribuir ou, vamos, dar a coñecer moitas veces o teu produto, pois, claro, cando lle dis que tes 1000 botellas e que tes que repartilas, pois, entonces, atopas un pouco con ese, é un hándicap. E no noso caso, que, non sei, definimos un pouco como un modelo de adegueiro chiflao, porque, aparte de meternos en ecolóxico, pois apostábamos moito por a variedade Brancellao, da cal é unha caste de uva tinta minoritaria, agora minoritaria, pero que era a uva tinta por excelencia de Galicia antes da filosera, e apenas hai censadas unhas 14 hectáreas. E entonces, claro, cando vas ao mercado e vas con un produto que hai que recomendar, que como é un brancellao, porque a xente non entra moto propio pedindo un brancellao por os sitios. E ademais, pois poñerlle o de Ribeira Sacra e o de ecolóxico axuda, pero xúntase todo. E atopar canles especializados para comercializar eses produtos. É nos máis fácil, temos pouca cantidade, pero é tamén un problema de variedade, non quero afondar neso, porque hoxe vimos a falar de ecolóxico, pero, por exemplo, o godello, que temos moito menos que brancellao, pero sí que o godello que hai 40 anos estaba a punto de desaparecer, e que hoxe en día é a uva blanca por excelencia, con permiso do Alvariño. Bueno. Pero é unha uva que está pegando moi forte, que non la queren xa, ou que non queren, non, que xa queren plantar en outras zonas, e iso é bo. Pero quero dicir que hai esa doble aposta de producir dun xeito sostible, cunha variedade pouco coñecida e tal, e iso, pois, costa, non é doado, e non estamos falando, o sea, de penalización por precios, que ao mellor se pode falar despois, pero non, o sea, é unha aposta de que todo o mundo poda beber un brancellao ecolóxico, por exemplo, ¿no? Que sea asequible. Que un pouco iso, estamos falando de sinerxias entre a produción ecolóxica e as denominacións de orixe e as IXPs. As denominacións de orixe e as IXPs naceron no seu momento para protexer un xeito de producir concreto dun territorio, do conxunto de Galicia. Neste caso, dada a evolución experimentada polo sector agrario e polo sector do mar en xeral, sumarlle o selo de produción ecolóxica tamén significa, que antes comentou un pouco Benigno, tamén garantizar, ademais da orixe, dun xeito de producir pois máis respetuoso coa natureza e, polo tanto, mellor, máis achegado á tradición? Bueno, no noso caso, sí que especifica certas cousas máis, non? Como algo de alimentación ou algo de producción en artesanía alimentaria, pero xa casi prácticamente está recollido na normativa de ecolóxico. Así que non é que teñas que facer algo máis a maiores, pero, bueno, ao final é un selo de garantía que o que fai é transmitir ao cliente, ao consumidor final, pois eso, unhos xeitos de produción ou unhas maneiras de elaborar. No vosso caso, notase que un pode ser... Vamos a ver, no caso do mexillón é un produto bastante extraño. Primeiro é un produto que o que se chama un commodity, porque é un produto económico, moi económico, non sei, debe estar agora mesmo a venta ao público vivo a 3,50 €, é un produto que nunha cesta dunha casa é moi fácil de consumir. Galicia consume bastante mexillón, pero os volúmenes que nos movemos como acuicultura son brutales. E na que levamos 2 anos de caída libre, de caída de producción brutal, nos, cada vez que sacamos mexillón, sacamos cantidades moi importantes. E poñer no mercado o que fai a agricultura ecológica pequenas cantidades é moi complicado. Para nós
o valor de ecológico significa digamos, axúdanos a entrar en certos mercados donde os controles de calidad son moi exclusivos, moi en cadena de supermercados que che piden a súa propia certificación, o seu pois a produción ecolóxica, alguén que ten unha certificación ecolóxica entra con máis facilidade porque xa leva unha trazabilidade dende origen e a mesma auditoría xa lles vale para os auditores das empresas privadas. É bastante positivo nese sentido, sobre todo se traballas por volúmenes. Que ocorre? Neste caso, no meu caso, vamos, nós temos unida a produción e empresa. Hai casos nos que non está así tan unido. Venderlle a unha empresa que despois vai comercializar o mexillón, esa empresa ten os seus intereses puntuales e ao mellor non ten ganas de esforzarse en manipular o mexillón dunha forma diferente, en traballalo diferente e non se esforza en que o consumidor lle chegue en produción ecolóxica. Total, en Galicia vais a vender o convencional en vez do ecolóxico, non vai haber un problema. No noso caso, sí. No noso caso, primeiro sempre planteamos como valor añadido, como unha nova salida para un produto que xe genérico. Entón, nos pensamos sempre no mexillón como un ingrediente, pois non sei, en un plato elaborado, en unha tortilla, en unha paella, con outros ingredientes que tamén teñen que ser ecolóxicos. Entón, o mexillón sí que ten que ser ecolóxico, porque senón rompería a trazabilidade da receta. Nos o planteamos así como empresa. Entón, nos intentamos que o 100% da nosa comercialización sea mexillón. Moitas das empresas que lle compran o produto ecolóxico teñen un green label destos, teñen un produto en ecolóxico, pero significa dentro das súas vendas o 2% ou 3%. Esa é a parte que creo que se pode mellorar, vale? A parte que no caso do mexillón, nos outros casos, entendo que tamén, na carne, pois, nos platos elaborados e tal, pois o poñer un plato ecolóxico significa que todos os ingredientes sean ecolóxicos. Nós lle poñemos o mexillón ecolóxico, pero non temos interés en vender en convencional ou que dentro da nosa empresa o convencional compita co ecolóxico, que é o que está pasando a día de hoxe. E como... Sí. Non, iba por a mesma pregunta, se quere, Sí, sí. tal. Bueno, eu, por exemplo, no caso de Rías Baixas, todo o mundo é coñecido agora, a cantidade de grandes empresas que están vindo a invertir no Rías Baixas, o volumen que ha pillado. Eu creo que tamén o ecolóxico é unha maneira de diferenciarte xa desde o principio, non? Na trazabilidade. Despois, claro, te encontras unha variedade, por exemplo, no mundo do viño, eu creo que, por exemplo, pois está tamén un pouco en caída libre, o sea, cada vez é máis barato, cada vez o que entren empresas grandes de fora a invertir, ao final isto converte que non se valora tanto realmente o produto en calidade, senón que se valora a cantidade, non? O ter baixo o mesmo amparo mogollón de litros sen especificar realmente que ese viño sea de boa calidade, non? O selo te dá esa diferenciación, o selo te dice de que palo vas, o sea, de que tipo de empresa ti estás facendo, non? Por exemplo, no meu caso, toda a produción é propia, non compramos uva, co cal garantizas un pouco o teu produto, non? Desde o principio ao final, e o que eu me dou conta agora é no que é nas adegas, é que aí vamos a facer dous bloques. Unha cousa é ser elaborador de viño e outra cousa é ser artesano de viño. O sea, o que se está perdendo é a cuota de mercado de artesano de viño ganando aos elaboradores, cando te podes encontrar botellas de 2 euros e 3 euros de albariño, non? Cando o kilo supostamente costa 2 euros. Non cuadran as cousas. Entonces, un pouco diferenciar a maneira de elaborar, pois unha maneira de diferenciarla é con selos. Vale, o Rías Baixas te dá unha determinada zona de traballo. O Craega te dá unha trazabilidade dese produto. Pero tamén sabes que na competencia o que se valora ao final é o volumen. E no volumen é outro xogo totalmente diferente. Entonces, ti en ese xogo non entras en outro xogo. É que está ben que existan todos estes xogos no mercado. Pero ti tes claro en cal queres participar, non? E ao final é efectivo. Refírome tanto o selo do Craega, a produción ecolóxica certificada, como as denominacións de orixen, as indicacións xeográficas protegidas, son selos que contan co respaldo da administración, están recoñecidos a nivel da Unión Europea, pero todos sabemos que hoxe en día existen
multitude de selos, de certificacións privadas, vas ao supermercado, colles un envase e a veces costache distinguir o nome da marca ou que produto se trata porque está rodeado de selos por todas partes. Sería necesario, o mellor, intervir, non sei se o considerades competencia lexítima, competencia desleal, se serven para algo, se non, se habería que regulalos de alguna maneira para garantir que realmente o consumidor pois saiba cales son os selos que realmente certifican, pois neste caso a produción ecolóxica. Si, ao final hai un pupurrí de selos, nós mesmos, por exemplo, como comentaba antes, temos que decidir poñer en valor un ou outro, porque ao final é eso, o consumidor está abarrotando de selos e de certificacións que nunha parte está ben porque garantiza todo o que podes estar contando do teu sistema de produción, de todo o que compite o proxecto, non? Pero sí que a veces hai un exceso e despois a maiores, pois eso, temos as certificacións privadas que temos que recurrir a elas, que nos en certas, pois temos outras certificacións, como pode ser Slow Food, gandería extensiva, porque neses outros selos non nos está representando. Entón, ao final, sí que hai, eu considero que hai un exceso de selos, aínda que sean necesarios, pero o mellor é a maneira de transmitir ao consumidor, non? O sea, quero dicir, non é necesario de que vaya na etiqueta, pero sí que temos que poder transmitir o que todas esas certificacións, inda que sean privadas, pois que é o que aportan tamén. Pero sí que hai un exceso, eu creo que ao mellor se podrían ir renovando un pouco esas denominacións de orixen ou IGPs e ir integrando esas certas demandas que, polo menos desde a parte de produtores, consideramos necesarias para poder transmitir ao consumidor final. Eu sí que creo que sí, evidentemente, estamos... hai demasiados selos, non? Demasiados selos e iso confunde bastante, non? Supoño que moitas veces sabemos que as grandes producións pois sempre se intentan colar por aí todos os sellos posibles para natural, o sea, que traten de a veces de confundir un pouco o consumidor que tampouco está demasiado informado porque tampouco non vai dedicarlle parte do seu tempo a controlar e informarse cada un dos selos que hai detrás de cada un dos selos, non? Pero ao fío do que preguntabas antes se a agricultura ecolóxica te levaba un pouco á tradición, non? Eu creo que en unha parte sí, non? Ainda que non certifique o produto, sino o método, o modelo, pois ese modelo sí que ten que ver, sobre todo no sector primario, non tanto mellor no sector transformador, non sei, pero sobre todo no sector primario, na produción, pois sí, porque de alguna maneira se marca que ten que ser pastoreo, o sea, marcache certas modelos que realmente se achegan bastante o que foi antes bueno, dos últimos tempos de utilizar abonos de síntesis, utilizar modelos de produción moito máis intensivos, pois de alguma maneira o que controla a produción ecolóxica é que te leva un pouco máis a conectar con ese modelo que podía ser un modelo tradicional, non? Ainda que evolucionado, pero sí a eso. Eu, desde ese punto de vista, creo que, non sei se todos os produtos pasan o mesmo, pero sobre todo nos produtos, incluso de denominación de orixe, pois tamén porque o modelo de produción che exixe unha serie de condicións que son as que se utilizaban de forma máis tradicional, non? E iso tamén lle dá un valor de autenticidade, é dicir, sería a denominación de orixe, por un lado, que xa é pertence a un territorio, ten unha tradición secular de unha forma de facer, nese caso sí o produto, e despois vinculado ao modelo de produción que é un modelo que te leva máis ao territorio, non? O territorio e ao manexo, tanto na extensificación, como na base territorial, que tens que ter, no caso do gando, co territorio que ocupas, non? E iso sí que non é difícil de transmitir ao consumidor, non? E hai unha certa sensibilidade por aí. Que, de feito, dá má sensación, no caso de José Luis en Arqueixal, compartindo espazo coa queixería, teñen unha iniciativa de coagroturismo, no voso caso hai tamén experiencias, é dicir, o consumidor hoxendía, o consumidor de ecolóxico, ademais de poder ofrecerlle un produto certificado, dá a sensación de que tamén buscan a experiencia, se está convertindo nun nicho
donde vos tamén podedes amosarlles como facedes as cousas e que ten bastante futuro aquí no caso de Galicia para darlle valor engadido ás vosas producións. Eu, no meu caso, no turismo nos Rías Baixas, a verdade é que empecé fai 4 anos e moi ben. O sea, quero dicirte, a curiosidade da xente por coñecer o produto é super interesante, interrelacionas coa xente. A ver, a mí é unha parte que empecé pois fai 4 anos, un pouco máis así, e me parece super interesante, moi por desarrollar, porque realmente o paisaxe é bonito, o sitio é bonito, entonces realmente eu tamén como consumidora moitas veces buscaría pois un sitio onde tomarme un viño que me guste. O sea, entonces, esa é unha parte, polo menos no que respecta aos viños. Creo que por aí temos o enoturismo que está por explotar, e aí andamos, en casiñas de turismo rural, acompañadas ao viño, hai cousiñas, porque eu creo que o mercado do viño tira pa aí. O sea, cando son as vacaciones e tal, tes moitas visitas, e a xente lle gusta ir ao lugar onde se produce o viño e probalo. Polo menos no meu caso, para min é favorable. Sí, nos temos no tema de enoturismo que ao fin e ao cabo o que buscan é que compartas con eles os valores e saber realmente que é o que estás facendo e facer unha inmersión no territorio, pero tamén na cultura. Isto non é unha cousa que queremos potenciar e que temos en previsión a partir do ano que ven potencialo máis, porque tamén ten que encaixar ben co modo de xestión da túa propia adega e o que teñes, porque Natalia dixo sin querer, o sea, xente ven en vacacións, en fins de semana, e organizar eso, pois ten que ser compatible tamén co vosso descanso. Claro, co descanso e co outras cousas. Pero pode selo, e o que si está claro é que hai un interés grande e que o de ecolóxico nese sentido dá un plus, porque eu vexo que a xente que ven a visitar a nosa adega non se conforma con visitar a adega, tamén quere ver as viñas, quere pisalas, quere contemplar bueno, non é só o viño, non só hai que bebelo, tamén hai que velo, por decirlo de algún xeito, e é unha oportunidade para nós tamén de dar a conocer e de poñer en valor aquilo que facemos. E eso está clarísimo que por aí hai unha vía moi interesante. Que no caso da Ría de Arousa é ben coñecido, é un dos grandes atractivos turísticos, a xente gustalle visitar as bateas, non sei se incluso ata o extremo de que non sei se en ocasións pode ser ata problemático, ou ao mellor habería que redirixir, aproveitar selos como Mexillón de Galicia e como Craega para tratar de valorizar máis ese turismo que naceu en toda a Ría de Arousa vencellado a doume unha voltiña no catamarán e me fan unha degustación con X mexilóns e con X viño, que non entro a valorar. Bueno, sí, primeiro, coido que tanto para o campo como para o mar é complementario, digamos, ter unha actividade turística porque axuda, digamos, a fijar, a dar actividades aos turistas que veñen aquí, que no noso caso non solamente sea playa e no caso do campo que solamente sea casa de turismo rural e estar encerrado, unha actividade, unha visita a unha bodega, unha visita a unha queixería ou unhas bateas é interesante e xenera valor na zona, non? No noso caso, efectivamente, hai dúas zonas, dous puertos que teñen visitas a bateas en catamarán, pero é un pouquiño, digamos, un pouquiño como unha hamburguesa, un pouquiño precocinado, non? Hai experiencias, nós facemos, cando ven Slow Food de Italia, facemos visitas
máis dirigidas a que vexan como se traballa todo o proceso de traballo, pero Galicia ten un problema, e é que o tempo non sempre é maravilloso, e moitas veces o mellor tes contratada unha visita e non se pode realizar porque está chovendo e ventando, e non vas levar a estudiantes ventando ao mar coas dificultades que iso ten. Hai experiencias de algún barco para traballar con turistas tamén, levar turistas ou persoas interesadas e leválos telos no barco, pero as condicións legais nas que ten que ir son moi complicadas de cumplir. Un barco ten unhas condicións de seguridade bastante importantes e rígidas a día de hoxe, e meter personal que non este enrolado a bordo é bastante difícil. Teria que ser moi pouca xente e iso encarecería moito o produto final de turismo que se vendería, non? Entón, basicamente, o que estamos abocados, como non cambia alguna normativa ou hai xa unha empresa que encontre unha solución, é a que veña un catamarán ou un barco de pasaxeiros, se arrime a un barco que está traballando e alguén que este ali, que teña conocimientos e este dando unha charla de en que consiste o que están facendo, pero sin tocar o produto, sin que no caso do mexillón podríase tocar, porque é un produto que logo vai a unha planta de depuración, non tería ningún problema que alguén vise exactamente toda a vida que o mexillón, que a batea ten, porque no entorno da batea non só é o mexillón, sino que do mexillón que se desprende salen nécoras, camaróns, salen outros produtos que teñen un valor comercial e que se vexa que no medio do mexillón que hai todo un ecosistema de animais e algas que é un montón de vida para a ría. Iso é un valor que temos aínda sin vender. Témolo sin vender aínda. Que no caso, é dicir, no caso da Ría da Arousa todos coñecemos o tirón turístico que ten, pero no caso, por exemplo, de Friol, pois o mellor un concello do centro de Lugo pegadiño á capital non ten tanto tirón turístico, pero mellor a través de aproveitar o potencial ecolóxico que está sacando de aí, pódese facer algo interesante, non? Sí, por suposto. Nos xa estamos facendo visitas, e que iniciamos con visitas escolares e, abrir as portas, non? Ven un pouco o que decías tú, que ese interese que hai por parte do consumidor de saber algo máis, que habría que puntualizar, que decir, eso está máis que demostrado, sobre todo os que somos pequenos productores, ese interese dos nosos clientes ou futuros clientes en conocer a orixe, en como traballamos, poder vir a visitar, para iso temos que potenciar o que é o consumo local, non? Ese interese sempre vai haber no consumo local, falamos Galicia. Evidentemente, alguén que poida comprar o noso produto en Madrid, pode ter certo interés, pero probablemente nunca chegue a vir a ver a nosa gandería. A min pareceme un punto, un valor que temos que potenciar moitísimo máis. Eso faime recordar a unha visita que tuve eu nos Alpes Julianos aló en Eslovenia, que tiñan desenrolado isto, as visitas, as granxas, o poder abrir e ensinar como estás traballando, creo que é unha maneira de valorizar o noso produto ao final, porque a xente entende o esforzo que pode haber detrás dun produto, pode entender determinadas xeitos de producción que explicamos, e, por suposto, que ao final é unha actividade máis que temos que desenrolar nos nosos proxectos. Aquí o compañeiro, xa o fai desde hai tempo tamén. Nós, é algo que tamén seguiremos traballando. A nosa idea é abrir esas visitas a todo tipo de público. De momento sí que estamos centrados un pouco que nas visitas escolares. Sí, no noso caso, eu ademais entendo que o consumidor ecolóxico é un consumidor que vai a pagar máis por un produto co cual ten un interés en coñecer máis de onde ven ese produto. A nosa experiencia é que os consumidores ecolóxicos que a mellor te coñecen a través do alimento que compran nunha tenda especializada e despois queren coñecer como é o modelo de produción. E, sobre todo, agora mesmo hai o turismo experiencial que está tan de moda e, sobre todo, neste tipo de público que se achega a uns lugares específicos que están ligados á tradición, por eso sempre é bastante importante, de coñecer e vivenciar, vivenciar experimentando. Eu podo contar o que esta tarde teño un grupo dunha familia de filipinos que ven facendo o camiño, pero a axencia xa me chamou varias veces, quere unha experiencia
eu fago unha experiencia con esta axencia de que facer o seu queixo, visitaron a casa da Rebordela, o sea, todo ese, facer unha inmersión cultural aí, unha inmersión, pero quere ademais que os nenos vayan a buscar as vacas. E además mo recalca con moito, teño que programar para que a hora que tal, para que vayan a buscarlas, porque é unha experiencia que non teñen, porque como moito poden ver vacas en extensivo, pero non teñen ese contacto directo. E hoxe casi non queda eso. Este foi porque unha familia o ano pasado fixo o mesmo, entón esa familia dixo que teñan que vir e ven especificamente con eso, non? É dicir, que os nenos vayan a buscar as vacas, darles unhas varas e ir a buscarlas. Bueno, pois quer dicir, ese tipo de experiencia, ao mellor comentámoslo aquí e dis, bueno, pero que gracia ten eso, si toda a vida estuve con vacas ou non sei que, non? Pero son experiencias moi potentes e que non nos costan moito. A mí dá máis traballo facer o obradoiro de queixo que ir a buscar as vacas, porque as vacas hai que ir a buscarlas todas, non sei se me explico. E que les vai acompañando, máis sin risco, porque normalmente son vacas dóciles, pero son animales moi grandes, co cuales eles ese contacto con un animal tan grande non o teñen, entón para eles é como un pequeno reto, non? Bueno, son experiencias inolvidables. E eso son pequenos recursos que a veces temos é que é só poñelos en marcha. Este che digo, é que non importa o precio, é que quere que isto, porque é unha familia de filipinos que gastan unha pasta por facer o camiño, non sei, porque a mellor son 7 e veñen con 2 guías, un coche de apoio, bueno, toda esta infraestructura, non? Quer dicir, pero o que quere é unhas experiencias, e pois, unha cosa que eu sempre digo é que as experiencias teñen que ser auténticas, pero teñen que ser de verdade, ou deberían de serlo, non? Porque moitas veces pensamos, este tipo ven de Nova Zelanda e non sabe o que facemos aquí, poñemos aquí calquer cousa, pero ese tipo xa estuvo en África, estuvo en outro sitio, sabe o que é auténtico e o que é de verdade, non sei. Pero os que estamos vinculados, se estás facendo un produto sostible e tes conexión coa raíz, tampouco non costa tanto, non sei, porque xa tes o que é de verdade, non? Despois de case unha hora de coloquio, chámame a atención un aspecto que é que non falamos prácticamente ou como un argumento, como un obxectivo de crecer de volumen, de crecer en vendas, de crecer, xa se comentou ao principio da xornada, na actualidade Galicia conta con 36 selos, con 36 indicativos de calidade, temos todavía a posibilidade de que non nos chame, os de aquí non nos chame tanto atención ir a buscar as vacas, pero en cambio, sendo conscientes de que máis aló do Padornelo pode ser xa unha iniciativa, é dicir, ese pode ser precisamente o gran aproveitamento que podemos facer en Galicia, que non temos eso perdido fronte a outras comunidades autónomas, outras rexións, outros países do resto do mundo, que non temos todavía iso perdido e podelo ter como gran argumento para medrar na nosa actividade? Sí, pero hai que ter cuidado, porque en Galicia hai tamén intensificación, e esa intensificación, pues bueno, ten o seu modelo, pero para este tipo de cousas que hai que preservar isto e con moito cuidado, porque eso que temos, ao mellor cada vez pode verse mermado. Eso podría ser bueno, desde o meu punto de vista, podría ser un problema, non? Porque claro que preservando eso é un activo. Cando falamos de, eu supóñome que os que estamos aquí, estamos en ecolóxico, entendemos que o futuro pasará polo de crecemento. Entón, falar aquí de crecemento de unha forma insostible non tería, bueno, desde o meu punto de vista non tería moito xeito, non? O mellor. Pero por eso non se falaría, non? Porque creo que hai que buscar valores engadidos. Eso non significa que te quedes estático, pero sí que buscar complementos que podan aportar valor e non sean intensivos en recursos nin en dependencia enerxética, non? Eso, eu creo que cara ao futuro hai que pensar un pouco neso, non? Non sei que opinades. Eu estou de acordo con el. Eu creo que tamén unha cousa que nos diferencia con respecto, polo menos no meu sector, justamente con respecto a outras denominaciones de orixen, justamente o pequenas que somos. En parte, eso é o noso valor e a nosa forza, é dicir, pretender ser nos Rías Baixas como é, por exemplo, un verdejo, para mí é unha equivocación. O sea, é coller o camiño equivocado. O sea, realmente o que teríamos que facer é que o que máis interesa realmente, o que eu me dou conta cando vendes o teu produto, o que todo o mundo cree que é a desventaxa que seamos pequenos, o minifundio, creo que é convertilo o darlle o clip de decir non é a miña forteza. O sea, a miña fortaleza realmente é que son pequena e que a miña produción é limitada. Eso é o plus que eu teño. O sea, non podo
hai que crecer, pero estou de acordo, Arqueisal, que hai que crecer con sentido común, o sea, non volumen por volumen, ese non é, eu creo que non é a idea que hai en Galicia. En Galicia sempre tivemos minifundio e non vamos de repente a facer grandes extensións de terreno. É imposible. Entonces, eso é parte do noso ADN. Deberíamos de sacarlle un pouco máis de xogo. Eu entendo o crecemento como incremento do comercio local. Sí que é algo que temos que potenciar moito, porque moitos produtores que estamos en ecolóxico, non é o noso caso, pero moitos solamente sacan unha pequena parte da súa produción en ecolóxico porque non hai desenrolado ese mercado, non todavía sentado aquí en Galicia, co cual unha parte ten que ir por industria ou por unha canle convencional. Entón, eu entendo que o mellor crecemento que podemos ter todos é que se aposte por desarrollar o que é o comercio local e que puidéramos sacar os nosos produtos aquí a nivel Galicia sin ter que buscar esa comercialización fora. No noso sector, a maiores hai unha limitación, e é que hoxe en día é moi complicado conseguir dereitos para plantar un viñedo. O sea, o mercado de dereitos está pechado e ocorrese a mí que o que sí podería ter sentido, porque eu estou ali nunha zona da montaña ourensana onde o que si fai falta é reactivar económicamente aquilo, porque hai moi pouca actividade económica. Entonces, o turismo tampouco vive se non hai actividade económica, todo vai ligado. E hai a ribeira do Vivei, que é do río Vivei, que é da que eu estou, pois tiña unha produción aproximada de 1,5 millón de kilos de uva ano, está agora en 240.000. Entón, hai moitísimo viñedo abandonado, que sería interesante, ao mellor, recuperar parte dese viñedo e sería xa maravilloso que conseguísemos que houvese un tratamento igual que hai para a incorporación de xóvenes, que sí que é moi importante. Eu, como xa teño 63 anos, non me considero xoven, entón é moi difícil plantar unha viña. De feito, teño unha hectárea e algo preparada, pero non consigo. E ademais, agora en Ribeira Sacra tamén hai unhas restriccións por exceso de produción e tal, e é difícil que che den para plantar viñas novas. Pero sería bon, porque por lo menos na miña experiencia é que a produción por hectárea que saco é inferior a de xente que está en convencional ou con outras variedades. E entonces que houvese un plus ou unha excepcionalidade ou tal para viñedo en ecolóxico. Acábaseme de ocurrir aquí, nesta mesa redonda, quero dicir que non se trata de que vayamos a abusar do territorio, porque ali o problema non é a intensificación da produción, sino o abandono. Está todo a matorral, o que eran as viñas, os ocalcos, e calquera outra actividade, e que para que fai falta unha reactivación económica, non hai nin capital humano, nin capital económico neste momento local para facer eso. Pero que unha maneira o xeito sería favorecer e en xeral en Galicia temos unha tendencia á intensificación que afecta a compatibilidade co entorno, pero porque tamén temos un bloqueo de disponibilidade de terras. O sea, toda a agricultura e toda a gandeiría que necesita superficie, de feito, fai máis de 8 anos que a Consellería de Medio Rural falou de mobilizar 18.000 hectáreas de superficie agraria útil e fomos consultados, consellos reguladores, axentes económicos, etc., e non se mobilizou nada. Entonces, claro, si cada vez hai, e isto vai un pouco tamén, non só para ecológico xa é primordial, pero en xeral, o sea, si ao final estamos aumentando ainda a produción
por exemplo, de leite, na gandería de leite, pero estamos, antes, cada casa de cada parroquia era unha gandeiría, e agora queda unha gandeiría por parroquia, pero non se movilizaron esas terras, ao final, temos que intensificar, non poden pastorear, etc., e nese sentido vai... Ainda que estou de acordo con Natalia, que Galicia hai minifundismo e todo o demais, pero toda Europa é un continente antigo, onde a propiedade da terra está moi segmentada, porque temos moitos anos de historia, non é como a Nova Zelanda, que agora quere escoller unha explotación, é un país que ten 200 anos de historia, e as granxas abren a porta, teñen 200 hectáreas a disposición para que as vacas pastoreen. Pero aquí non. Pero o que se ten que dar de conta que ten que gestionar estas cousas, e esta fundación na que estamos está moi interesada nesos temas, a Fundación Ría, pero que ten que estar tamén a administración, é que, por un lado, está a propiedade da terra, pero por outro lado está a gestión. E a xestión da terra sí que podemos incidir sobre ela e que haxa terras a disposición de quen queira facer unha explotación máis racional e non obligalo a facer unha explotación irracional e estar moitas veces con sobrecoste incluso para conseguir terras en temas de gandeiría intensiva e tal, pero para ter base territorial desplázanse 15-20 km, o cal supón consumo de carburantes ou de enerxía fósil, derivados, etc., a parte de perda de tempo. E imposibilita a extensividade, que é o que de alguma maneira é máis compatible co medio ambiente. Nada, por deixar aí unha nota. Sí, eu penso que é un bo momento, agora que estamos achegándonos ao final, pois para plantexar eso, cales son as vosas demandas, que o que vedes que se podería mellorar, pois no caso concreto que estamos tratando agora de mellorar as sinerxias entre denominacións de orixe e produción ecolóxica, ou simplemente as demandas que tedes para sacar adiante o voso traballo diario. Bueno, pois eu, xa que temos aquí tamén representantes do Agacal, que ao final é onde estamos todos, é o paraguas de todas as certificacións, pois dende a parte productora tamén intentar integrar moitas veces ese requerimento de documentación, trazabilidade, auditorías que temos de participar en tantos selos, porque ao final é un pouco solaparse. Entendo que cada un ten determinados criterios, pero, oye, se todo depende de unha sola dirección, tamén podría haber unha auditoría conxunta para facilitar, sobre todo a pequenos produtores, que en moitas ocasións lles supón máis trastorno levar adiante auditorías. Outros estamos afeitos que temos prácticamente todos os meses auditorías determinadas, pero creo que sí que sería interesante. E despois, tamén a participación directa co sector para ver as inquedanzas e as modificacións que pode haber nos sistemas de producción e, bueno, tamén ser partícipes a través de asociacións ou como sexa. Non sei... Bueno, vamos a ver, no noso caso, digamos, o maior problema, non nos, todo o sector da pesca e do marisqueo en Galicia está sufrindo está nunha situación dramática. No caso do mexillón é menos grave, digamos, pero no caso do marisqueo é gravísimo, con mortandades, producións por menos da mitad do que era habitual, e a noso que nos está afectando é a calidade de agua, basicamente. Outro día dixo a directora do Intecmar que hai 42 puntos de control, que hai uns muestreos brutales, pero levamos 2 anos e nadie nos dixo cal é a causa da mortandade do marisco e por que moitas familias están abocadas ahora mismo a vivir por debaixo do salario mínimo, dedicándose ao mar. No caso do mexillón, os produtores de mexillón, no que eu me incluyo, pois non chegamos a esa situación, porque é un sector bastante forte, e aínda que baixou moitísimo a produción, sube o precio, co cal vendemos menos, pero con maior precio, non? Bueno, os produtores máis ou menos podemos ir tirando, pero aí asociado a
asociado ao mexillón en Galicia, hai unha industria enorme. O mexillón, en primeira venda, pode valer €1, pero unha vez elaborado pode multiplicar por 10 o seu valor en unha conserva ou un elaborado. E hai un montón de empresas que non dispoñen de mexillón galego. Non dispuxeron nos últimos 2 anos de mexillón galego e que hai fábricas de conserva, cocederos de mexillón, hai unha serie de industrias, do que é sector industria, que está nunha situación moi delicada por culpa non dos bateiros, por culpa da calidade da agua. Levamos anos insistindolle en que a calidade da agua está moi mal, parece que hai análisis, pero nadie nos contesta cal é o culpable. Ese é o maior problema que temos, que non queremos que se empeore a calidade da agua de ninguna maneira. E creo que xa lo explicamos en varias maneiras, estes días creo que sale na prensa en todos lados, que non queremos que se empeore a calidade da agua. Non é que hai que mellorala, porque estamos perdendo algo moi importante que é o mercado. Eu, ao fin e ao cabo, teño unha empresa e vendo en moitos mercados. O que é o marisqueo en Galicia perdeuse, está o collendo Portugal, que en Portugal non hai cambio climático, está o gañando Portugal. O que é o mexillón, calquera que vaya aos lineares hoxe en día vai ver que hai un mexillón que pon DOP Mexillón de Galicia, que é feito en Galicia, pero fora deso, o 90% do mexillón vai poñer en letra pequena que é mexillones chilensis, é chileno, non é gallego. Antes eso se facía e a DOP pois enfrentaba eso porque é un fraude alimentario, pero hoxe en día as fábricas que queren traballar non lles queda máis remedio que poñer mexillón chileno. Eso sí, poñen en letra pequena porque non é aceptable, non é... Bueno, polo menos que decirle a xente, mira, é chileno, pero que non temos outro. É a realidade. E entón, para nós, o máis importante é a calidade da agua das rías. Vemos o que pasou na ría de Pontevedra, parece que na ría da Arousa estamos no mismo camiño e non temos unha solución, ninguna administración nos di, oye, que isto é por isto, porque subeu a temperatura da agua e ao molusco lle afecta así. No noso caso, o noso mexillón é un Mytilus gallo provincialis, é un mexillón do Mediterráneo, e en Cataluña e en Italia aguanta aguas de 23 grados. Aquí nunca chegou a agua a 23 grados, é unha especie que se adapta aí e tal. Entón, nós temos ese problema. É un problema grave, non só para nós, senón a toda a industria que move alrededor. Fábricas de conserva, eu veño dun concello que ten 5 fábricas de conserva de peixe. 5 fábricas no mesmo ayuntamiento, debemos ser o récord mundial. Bueno, pois, o que se mete nesa lata, casi nada de galego a día de hoxe. O atún ven de Tailandia ou de China, limpio, non temos nada, a sardiña, ahora hai sardiña aquí, por lo menos está metendo algo de sardiña de aquí, pero o importante é que as industrias teñan produto galego e as industrias vendan produto galego, produto de aquí. Natalia. Bueno, eu no meu sector, a verdade é que me parece preocupante. É preocupante. Eu estou un pouco con miña compañera, no meu caso particular, en canto o que é de un pouco toda... Vou poñer un caso práctico que me pasou, sinceramente, fai 2 anos, tiven unha revisión de protección vegetal, e unha dos incumplimentos que me puxeron era que o libro de campo. Resulta que eu cubría o libro de campo que aparecía como formulario do CRAEGA, pero resulta que ese non vale para o medio rural, e non é o mesmo que por ese... Entonces, por Dios Jesús, vamos a unificar burocracia, porque ao final tiven que pagar a correspondente multa porque non usaba o libro correspondentemente adecuado para medio rural. O sea, hai que poñerse de acordo. Quero decir, hai que simplificar todo este papeleo. O sea, eu non digo que non haya que facer os papeleos, pero claro, a ver... E por esa chorrada tiven que pagar a multa? Pois sí, porque non houve maneira de ponernos de acordo. Chamaba a CRAEGA, chamaba a Medio Rural e decían, bueno, que é de outro, e que é o de outro. Bueno, ao final non é de ninguén, ninguén mete baza no asunto. Entonces, un pouquiño non digo que, é dicir, falta coordinación entre as diferentes, xa non digo entre as denominación de Rías Baixas, vale, eu acepto nas Rías Baixas, tes unha documentación aparte que é dentro do que é o papeleo da bodega, pero eu boto de menos un pouco esa comunicación entre todos os organismos que ao final estamos no mesmo campo de batalla, co cal un pouco de coordinación, un pouco de simplificar os procesos, un pouco de que vai ao mesmo para un e non teñamos que copiar e pegar 30.000 veces os procesos. Simplemente creo que esa colaboración sería ahorrarnos traballo, diñeiro e facer a cousa un poquinho máis efectiva.
No caso, unha cousa, no caso do mar, no caso das bateas, da produción ecolóxica, os requerimentos que fai, neste caso o SICOR, o Servicio Veterinario de Gardacostas de Galicia, que é a autoridade competente, é moito máis laxo que o libro de explotación que temos para o CRAEGA. A documentación que nos pide, que fai uns anos que nos leva pedindo, porque antes había un limbo, pero os mexillóns son animais e teñen que ter un libro de explotación como calquer outro animal. O libro de explotación que nos requiren a nós é moitísimo máis simple que o libro de explotación que temos para a certificación ecolóxica. Unha vez que temos o ecolóxico, digamos que o Servicio de Gardacostas, se tes o ecolóxico, che pide o ecolóxico e non che pide o que teñen en genérico. Se máis complicado era o ecolóxico. Eu cubría o ecolóxico porque era o máis completo. O que pasa que había unha serie de apartados que consideraba medio rural que para o CRAEGA non era importante. Que non me acordo que realmente... si se tiñas pozos cerca ou non sei canto, unha chorrada. Digo así, en plan de cito, que non era unha cousa grave, a parte importante realmente estaba tanto para un como para outro valía, pero quero dicirte, son estas cousas que te enteras cando te pasan. Entonces, bueno, pues se xa estivera unificado desde o principio, xa non nos pasaría, o sea, a culpa sempre podes decir, claro, a culpa é miña porque non teño información. Home, por suposto, a culpa sempre do consumidor, que nunca está informado de todo, pero podríamos simplificarlle o asunto, non? Facer algo que valera para todas as administraciones iguais, non? Pois quedamos xa sen tempo, darvos as grazas aos 5 en nome do CRAEGA por participar neste coloquio. Espero que vos servira de utilidade, sen máis. Manuel, eu podría interrumpir, digo porque... Perdón? Te puedo interrumpir un minuto, soy Marta Villalobos. Sí. Digo, bueno, más que nada, pues comentar lo que ha dicho el representante de Agricultura, de la DOP, que bueno, que como este está abierto al público en general, pues no quisiera que se quede nadie de aquí preocupado por la contaminación de las aguas cuando se permite y se está certificando en ecológico determinadas bateas, significa que la contaminación no existe y que la calidad de las aguas es muy buena. No hay ría más monitorizada que la ría de Arosa, tenemos monitorización de todas las rías, tenemos institutos que se dedican a monitorizar los parámetros de contaminación y evidentemente la Administración gallega es la primera a levantar la mano y buscar los puntos o los posibles orígenes de esa contaminación. Entonces yo creo que no se debe preocupar al consumidor diciendo, pues hablando de una contaminación que yo sinceramente pues a día de hoy no existe y el agua está totalmente controlada y hay muchas bateas que se están certificando en ecológico precisamente por esa gran calidad de las aguas gallegas y de los grandes productos que producimos en nuestro mar, con lo cual simplemente hacer esa puntualización. Vale. Pois... Moi ben, dixo o presidente. Moitas gracias.